O granxeiro Leiro daba voltas e máis voltas na cama, pero non lle prendía o sono. De súpeto caeu no chan. Pataplum! Co golpe decatouse de que se fora deitar sen tomar a súa cunquiña de leite. Ergueuse, saíu da casa e, pensando no leite acabado de muxir, foi á conca. Pero cando chegou, vaia sorpresa levou! No sitio da vaca estaba... Kikiriki, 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 kikiriki. Galo, pero onde está a vaca? Eu seicho. Hoxe é a noite das mudanzas. Mira no tellado, se cadra estache alí, agardando que saia o sol para despertarnos. A ti chóveche na cabeza, galiña. O granxeiro buscou unha escada e subiu con moito tino pero alí estaba... Porco, que fas ti aquí? Kikiriki, é que hoxe é a noite das mudanzas. Que me estás contando? Estou buscando a vaca. Sabes onde anda? Mira no portello. O granxeiro baixou do tellado e foi ao portello. Estomballá dentro esterco estaba... Burro, que pintas ti aquí? Non teñas que estar na túa corte? Si, pero hoxe é a noite das mudanzas e aquí non se lle está nada mal. Podes saber onde está a vaca? Mira na miña corte, seguro que está alí. O granxeiro, coas zapatillas todas lixadas, saíu do cocho do porco camiño á corte do burro. Canto máis se achegaba, máis balbordo oía. Empoleiradas na cancela estaban... Manda truco, é que ninguén sabe onde raios se meteu a miña vaquiña. Hoxe é a noite dos cambios. Ai, cambios. Ai, cambios. Mira no galinheiro, mira no galinheiro. O granxeiro, resignado, foise cara ao galiñeiro, pero alí estaba... Pancho, sei que atoleastes. É que hoxe é. E dalle, xa sei, ho, a noite das mudanzas. E ti non saberás onde está a vaca? Pois non che sei. Mira a ver se encontras no curro das ovellas. Paréceme que non saíron. E o granxeiro, medio tolo, arrebolou o caldeiro. O granxeiro foi ao curro e non había ningunha. Alí estaba... Miña Mareliña! O granxeiro muxiu á vaca, bebeu a súa cunquiña de leite e deixouna alí remoendo. O que non sabía é que na súa camiña agardábano 37 ovellas. Non é a noite das mudanzas? Pois vou durmir á caseta do can.